Sanitarios do Chuo reciben melindres e rosquillas do Carballiño para endulzar o traballo. A empresa carballiñesa Rosquillas Corral fixo chegar máis de 1000 doces ao Centro Hospitalario Universitario de Ourense que foren repartidos os compañeros de urxencias, UCI, plantas de COVID-19 e outras unidades. A pastelería enviou tamén rosquillas e melindres ao Centro de Saúde e ao PAC do Carballiño. Os sanitarios amósanse enormemente agradecidos por este detalle tan doce que tiveron con eles. Todo é pouco para alegrar, aínda que sexa só un momento a xornada laboral dos sanitarios e persoal do hospital que traballan na primeira liña de guerra contra o virus. Esta pandemia está demostrando que hai moita xente boa e solidaria. Todos os días recibimos mensaxes, chamadas de amigos, de veciños, de compañeiros que nos preguntan como poden axudar e aportan o seu granciño de area. Unha delas foi de Rosquillas Corral, que me preguntou como podían facer chegar doces de agradecemento aos compañeros que están loitando na resi, e eu fixen de mensaxeira. Onte entreguei os seus doces, os seus melindres, as súas rosquillas a compañeros de UCI, de urxencias e de outras unidades que están loitando moi duro. No nome de todos eles, quero darlle as gracias. Gracias por o seu apoio e as gracias pola mostra de cariño que todos nos están dando. As gracias tamén aos máis pequenos das casas. Felicitalos, porque o están facendo xenial. Eres un exemplo a seguir. A súa forma de loitar contra este bichinho é quedando na casa. Están sendo verdadeiros superhéroes. Os demais, os adultos, pedirlle que, por favor, os que poidan, que queden na casa. Que é a única forma de frenar todo isto. Copiade dos máis pequenos. Eles son un gran exemplo. Un bico moi forte.